As portas do Xurés abrirán as súas portas durante a Semana Santa desde mañá xoves 17 o domingo día 20 de abril, así como nos meses de verán dos anos 2025 e 26 dentro do proxecto Xerez Xurés máis sustentável. O principal obxectivo deste proxecto é potenciar o papel da cultura e o turismo no desenvolvemento económico, na inclusión social e na innovación social na reserva da biosfera transfronteiriza. O contrato para a apertura das portas do Xurés e a realización de actividades de dinamización das mesmas foi adxudicado á Asociación Sustinea, que será encargada da apertura das mesmas durante o ano 2025 e tamén en 2026, tamén da realización de diferentes actividades de dinamización. As portas do Xurés son 6 centros de interpretación encargados de dar a coñecer aos visitantes o rico patrimonio natural e cultural da zona. Estes centros de interpretación sitúanse nos 6 concellos que forman parte do Parque Natural Baixa Limia Serra do Xurés. Cada unha delas está dedicada a un determinado fin. Por exemplo, a Porta de Bande sitúase no Centro de Interpretación do xacemento romano Aquis Quequernis en Porto Quintela. No caso da Porta de Calvos de Randín, sitúase en Santiago de Rubiás, estando dedicada a dar a coñecer a historia da República esquecida do Couto Misto. A Porta de Entrimo está dedicada a dar a coñecer a xeomorfoloxía e a paisaxe do parque. A Porta de Lobios adícase a dar a coñecer a flora do Parque Natural. A Porta de Lobeira ten como obxectivo dar a coñecer a etnografía e a figura do investigador Xaquín Lorenzo Xocas, cuxa figura está moi ligada a Lobeira, mentras que a Porta de Muíños, situada no complexo turístico deportivo do Corgo, está enfocada a dar a coñecer os recursos hídricos do parque, así como o megalitismo do Val dos Salas e da Serra do Leboreiro.